Dimos que saben que a poesía non se ensina nin se aprende, a poesía contaxias. Bo día, esa sería a mensaxe principal e esa é probablemente tamén a mensaxe que trasladan dende a Revista Galega de Educación neste monográfico. O primeiro, quero agradecer o convite, a oportunidade de estar aquí para falar de poesía, para falar de produción literaria infantil e juvenil e sobre todo, darlle tamén os parabéns ás persoas que están detrás da revista, porque hoxe, na sociedade na que vivimos, manter unha publicación durante 30 anos é un auténtico récord en todos os sentidos. Hagas nas revistas do corazón, pero falando de revistas académicas, revistas de educación, revistas para os mestres e para as mestras que están en exercicio, que veñen detrás, é todo un logro, é, sen dúbida, unha fazaña de heróis, de persoas persistentes e, sobre todo, de persoas que creen no que fan. Iso mesmo podo dicir do que observei neste monográfico sobre poesía. As persoas que están detrás, Miguel Vázquez Freire é un dos históricos no estudo da literatura infantil e juvenil, un dos históricos en creación de colectivos, por exemplo, foi un dos que creou a Asociación Galis do libro para a promoción do libro infantil e juvenil, e, por lo tanto, unha persoa que sabe moito e tamén sabe, por suposto, como seleccionar tanto os artigos como as persoas que participan neste monográfico. Que dicir de Rosalía? Pois que, sen dúbida, tamén é simbólicamente unha das poetas novas en algunha das antoloxías feitas para os mozos e das que aquí se fala nestes artigos, é a que pecha unha antoloxía que comeza con Rosalía de Castro e remata con Rosalía Fernández Rial, un pouco a nosa historia da literatura galega dende o rexurdimento do século XIX ata os primeiros anos do século XXI. Polo tanto, digamos que as dúas persoas que coordinan o número xa son síntoma de que o que imos a topar nel é algo de moita calidade e moito sentido común, moita coherencia. De feito, máis casualidades no monográfico. O monográfico comeza con un decálogo de Elena Villar Janeiro, que é unha poeta, mestra, xubilada, escritora, é unha muller que leva toda a súa vida dedicada ao ensino e, sobre todo, á poesía. Ela é unha poeta tanto para adultos como para a infancia. E, curiosamente, ela parte cun decálogo. Ela fai unha introducción máis xeral, un decálogo para chegar á poesía e infancia. Ese decálogo vai logo seguido por 10 propostas moi distintas que abarcan dende a praxe, dende a memoria de un mestre como Antón Cortizas, dende a semblanza ata as propostas que se están levando a cabo, que se levaron a cabo en distintos centros ou, por exemplo, entrevistas. Por lo tanto, digamos que a coherencia son como unha especie de círculos concéntricos, todos eles, alrededor deste monográfico, que, sen dúbida, é unha obra xa de referencia para os que traballamos coa literatura para os máis pequenos e coa poesía en particular. Entrando moi brevemente en cada un dos artigos, simplemente para dar unha idea xeral do contido. Como dicía, Elena Villar Janeiro fai un decálogo, 10 consellos moi xerais para que os docentes, en función da etapa educativa na que traballen, en función das necesidades do seu alumnado, saiban como responder a esa introducción dos máis novos á poesía, a saber como, a través da pedagogía das emocións, da poesía como achegamento á palabra literaria, a estimulación de sentimentos positivos, a afinación da sensibilidade, a mellora da composición de textos, etc. Incluso a organización do pensamento, que poidan utilizar este decálogo e adaptalo para o interese e o cultivo da poesía. En segundo lugar, Antón Cortizas, nese artigo Aula a Aula, verso a verso, estamos ante as memorias dun mestre. El dedicou toda a súa vida a ser mestre de infantil e de primaria, e ademais é poeta, un poeta que neste caso o que fai é lembrar como ela chegou a poesía aos seus alumnos, como a contaxiou, e unha das súas vías foi, sen dúbida, o enlace coa transmisión oral, a poesía popular, e de aí o paso á poesía dos poetas. Logo chegamos a terceira figura, Fran Alonso, poeta tamén, pero un poeta moi moderno, moi actual, moi innovador, moi transgresor, que non dubida en mirar para outros sistemas literarios como o inglés e outras literaturas máis normalizadas e apostar por situar a literatura infantil e juvenil galega nesa mesma liña de aposta decidida. El fala dos novos poetas, de Carlos Negro, de Gloria Sánchez, que renovaron a nosa poesía para nenas e nenos e que fan unha aposta
ademais, moi meditada e ás veces moi mediática, porque o éxito que consegue, sen dúbida, reflíctese nas reedicións constantes das súas obras e no bo acollemento que teñen por parte de lectores e lectoras. Ademais, unha das cuestións que fai Fran Alonso é moitas veces ser casi irreverente, ser unha persoa que chama a atención. Ele é, ademais, un dos que fixo algunhas das antoloxías máis interesantes que os docentes hoxe poden utilizar para traballar con nenas e con nenos na Galiza. E, ademais, aquí neste artigo tamén aposta por iso, por dicirnos, por chamarnos a atención de que estamos nun momento de despegue, como cando iniciamos unha viaxe en avión, estamos na pista. E cando un camiño se emprende, o que temos é que desfrutar dese camiño, aprender durante ese camiño e, sobre todo, seguir coñecendo cousas novas, pois ele é o que pide para a poesía tamén, para os máis novos, que os poetas se arrisquen e que os docentes tamén se animen a entrar nese mundo e a traballar co seu alumnado. En canto a cuarta das propostas de Antonio Rubio e Xosé Manuel González Zoli, é unha semblanza dunha das figuras máis representativas que hai no ámbito ibérico, como é Federico Martín. Eles falan de un mestre oral e van percorrendo distintos colectivos que, de algún modo, asumiron as ideas que este home leva toda a súa vida espallando alrededor de os valores educativos e o pensamento dende a Escola Libre, a Institución Libre de Ensinanza, ou figuras como Freinet de los Ríos e incluso Rodari, sobre todo, e salientan a influencia que tivo na constitución de colectivos galegos que foron renovando pedagóxicamente o ensino e incluso chegan ao punto de dicir que parte do grupo que fundou Calandraca, que sen dúbida é a editorial máis innovadora e a que fixo que houvese un salto cualitativo na literatura infantil e juvenil e na poesía tamén dende finais dos anos 90, parte desta xente tamén bebe das ideas que Federico Martín espallou por Galicia a través de distintos colectivos. Xa no artigo de Romina Val, o que podemos coñecer é un dos fenómenos que está tendo lugar actualmente na literatura infantil e juvenil galega e, sobre todo, da poesía, a partir do ano, sobre todo, 2010, que é que as editoriales apostaron por libros disco, é dicir, libros, moitos deles en formato álbum, que, polo tanto, visualmente tamén atraen os máis novos, pero van acompañados de CDs e moitas veces incluso de DVDs, porque teñen tamén tipo karaoke para poder practicar esas músicas que traen, e van ademais dende estilos, dende a recuperación da tradición oral, algúns deles como Pés de Lã, que é recollida galego-portuguesa, pasando por estilos máis de recuperación de autores clásicos como Arredor de Rosalía de Castro e de outros autores, ata versións, estilos moito máis heterodoxos, moito máis que buscan máis hibridación entre distintas formas e que, polo tanto, están ofrecendo un recurso fundamental para o traballo na aula, como é a confluencia poesía-música ou música-poesía. E despois ven xa a parte máis de darnos a coñecer experiencias que outros centros, outros docentes levaron a cabo para que nos cuidamos aprender deles e vexamos as potencialidades que esas alternativas que eles puxeron en marcha poderían dar lugar ou poderían animarnos a nós a renovar as nosas prácticas docentes, a renovar o noso exercicio coa poesía infantil. É o caso do traballo de Pilar San Pedro, que fala sobre diferentes iniciativas que se levaron a cabo en centros de educación primaria en Galicia. É o caso tamén de Ricardo de la Torre Rodríguez, con A poesía chegou para quedarse, onde se integran as novas tecnoloxías e nos fala amplamente desde unha visión moi aberta e moi plural sobre a experiencia a chegar a poesía a levar a cabo en centros de secundaria que tivo lugar tanto en Pontevedra e nas que tamén incluso participa un centro de aquí de Portugal, con poesía na aula, poesía na rede e en rede e poesía máis alá da aula. E xa para rematar, outra das experiencias é a de Bichos a Rosalía de Castro, que xa ten máis de 6.000 visitas en YouTube. Pódese ver o vídeo desta experiencia colgado na rede con ese título, Bichos a Rosalía de Castro. É unha escola unitaria onde o docente Alonso Caxade explica como esa experiencia foi realmente moi interesante, porque é unha forma de aproximar algo que no tempo é moi distante ao seu propio alumnado, concretamente cos poemas de Rosalía de Castro, que é a nosa autora fundacional.
Os coordinadores, conscientes de que moitas veces os docentes non saben onde buscar máis información, onde buscar fontes bibliográficas, onde buscar asesoramento, ofrecen un apartado fundamental que titularon ademais significativamente para sabermos algo máis. Para sabermos algo máis o que ofrecen é fontes bibliográficas de referencia para consulta, dende as de carácter historiográfico para que coñezamos como evolucionou a poesía infantil ao longo da historia, ata fontes de carácter antolóxico, por exemplo, as principais antoloxías que temos editadas para poder traballar con elas nas aulas, ou fontes máis de carácter didáctico, onde se recollen son propostas e actividades para orientar aos mediadores en función das súas necesidades. Este apartado, ademais, complementase con unha mostra, unha pequena mostra, colleitando poesías, onde aparecen poemas de algúns dos autores que xa aparecen asinando artigos no propio monográfico, como de outros novos, que nos poden dar tamén un pouco a visión de que estilos, que tipo de formas son os que elixen estes autores para tamén poder gozarmos coa heteroxeneidade que está xa vixente no mercado. Incluso he de destacar a xenerosidade de Antón Cortizas, que aquí o que cede 2 poemas inéditos dun próximo libro que vai sair publicado, pero que el xa os cede á revista para que se vayan a coñecer. E pecha este percurso, esta especie de decálogo, unha 10ª proposta que sería a de Miguel Vázquez Freire, que entrevista a 2 das persoas que máis teñen traballado en como levar a poesía ás aulas, que son o noso poeta por excelencia infantil e juvenil, que é Antonio García Teijeiro, un poeta recoñecido a nivel nacional e internacional, de feito foi Premio Europeo Pier Paolo Bergerio con un dos seus poemarios, e a outra autora é Ana Ballester, que ven do ámbito catalán, e ambos os dous teñen cada súa monografía. No caso de Antonio García Teijeiro publicou A poesía necesaria ou Como levar a poesía ás aulas, e no caso de Ana Ballester, Poemanía, guía práctica para facer lectores de poesía. Ambas, curiosamente, publicadas no ano 2009, e nesta entrevista que falan é dese traballo que teñen desenvolvido durante anos, da súa propia experiencia como docentes e con alumnos e alumnas a través do achegamento á poesía, e que eles marcan moi claramente nun camiño que vai dende o ludismo a busca do ritmo, da rima, da descoberta da palabra, ata unha progresión na que máis se trate o estético, a sensibilidade, a necesidade de recuperar a poesía de aula e tamén da tradición ata chegar aos grandes poetas.